Que tal, como están? Benvidos. Seguimos neste martes aquí no Preguntoiro falando cos nosos representantes políticos en Santiago. Ximos conversar sobre temas de actualidade municipal co voceiro do PSOE Compostelán, Paco Reyes. Paco, benvido, moi boas. Moi boas, un placer. Imos comezar falando do propio partido do PSOE, porque onte coñecíamos a renuncia da concelleira da número 2 do partido aquí en Santiago, María Tobar. Quería preguntarlle un pouco se os colleu un pouco por sorpresa esta dimisión e como afecta a súa estrutura. Pois a verdade é que non nos colleu por sorpresa porque María non lo comentou pois aí xa máis de 2 meses e medio a súa intención. O certo é que foi, pois, como ela mesma di, no seu escrito de renuncia a acta, pois por temas claramente personais e profesionais, un problema de conciliación da vida familiar que a vida profesional. Ademais, hai que ter en conta que María, entre outras cousas, a parte de nai, a parte de esposa, ela é filóloga, ela é profesora de instituto, o cal xa supone, ademais, con todos os recortes do Partido Popular, unha intensidade na dedicación ao que é a docencia, pero, ademais, ela é doutora en Filoloxía pola Universidade de Santiago, ela é, ademais, unha experta en literatura do século de ouro, particularmente en Quevedo, ela fai investigación, ela publica en revistas de impacto dende o punto de vista científico, non, da filoloxía, e ademais últimamente pois estaba a traballar con unha serie de revistas pois potentes, non, de gran prestixio, e polo tanto chegou un momento que, como ela mesma di, pois o día ten 24 horas e ao final pois tes que priorizar. Entón ela pois priorizou finalmente pois o tema tanto familiar como profesional, o que hai que respetarle absolutamente, e o único que temos que dicirlle pois moitas grazas por todo o tempo dedicado, que particularmente no seu caso o que é máis escaso, e polo tanto pois agradecerlle que mesmo alongara, non, no momento de decir adiós, pois un pouco por todos nós, porque yo pedíamos, pero lógico, chega un momento, ademais agora veñen xa todo o tema dos exámenes finais, todo o tema das actas, etc. Ela considerou que xa, ademais, con a súa carga profesional e familiar xa non podía continuar alongando, e, polo tanto, pois nada, insisto, darlle as grazas polo tempo que nos dedicou, e a verdade é que a súa capacidade non é necesario dicirlle que lle desexamos sorte, porque pois vai a exitar no seu traballo e nas súas investigacións, porque xa o ten feito. Por tanto, pois é unha moi boa compañeira, e nada máis, pois agradecerlle o tempo que estivo con nós, Un pode preguntarse por que agora, despois de 10 meses, porque ao mellor non se pensou nun principio se podería compatibilizar as súas ocupacións profesionais coa acta de ser concelleira en Santiago, con esa acta de concelleira. Por que agora? No, ele o pensou, porque ademais ele é unha persoa moi seria, cando se compromete o fai con todas as consecuencias. O que pasa é que no transcurso do tempo pois apareceron estas novas propostas de colaborar en temas de investigación no que a súa especialidade, precisamente no século de ouro en Quevedo, e polo tanto comenzou a incorporarse pois cada vez máis carga de traballo para ela, como ela moi ben di, pois cando ti te dedicas a investigación require que che podas fixar e concentrar precisamente niso, ademais ten a vida familiar, e polo tanto foi tamén un proceso pois que viu rodado na medida na que, efectivamente, pola súa valía neste caso, pois tivo outras posibilidades de dedicarse máis ao tema de investigación. Polo tanto, bueno, tamén hai que recoñecer que, en fin, que tamén hai dereito, non, a valorar e pôr en valor tanto a vida familiar como profesional, e polo tanto, insisto, o único que se lle pode decir é gracias polo tempo dedicado. Preguntaba eu antes como afecta a estrutura do partido en Compostela, porque esa acta de concelleiro hai que volver a ocupala. O seguinte na lista sería Antón Barba, que non sei como ten a situación, pero en principio parece que sería algo complicado porque ele é funcionario, é coñecido tamén Antón Barba por ser representante sindical no Concello. Tería que renunciar a ese posto de funcionario para ser concelleiro, co cal non sei, supoño que aí hai que meditar. Bueno, imos ver o que acontece, imos ver o marxe que nos deixa a normativa, e polo tanto imos esperar. Isto non é inmediato, non é un día para outro. O certo é que agora van ter que enviar as actas
neste caso de María, a Xunta Electoral Central, para que poda causar baixas, se ten que levar o próximo pleno, despois, pois, o proceso ao revés, é dicir, se van ter que elevar as actas deste caso de Antón para que poda tomar posesión. Si el pois renunciara, se terían que enviar para que tamén causara baixa, nese sentido pois alongaría tempo. Por lo tanto, non é unha cousa de hoxe para mañá, por lo tanto, imos analizar ben as posibilidades, imos ver cales son as posibilidades que deixa a normativa e, por lo tanto, pois tampouco é unha cousa que nos preocupe en exceso, porque o tema é que, obviamente, corre a lista. De momento van seguir vostedes traballando con total normalidade, facendo ese traballo do que sempre falamos de fiscalización ao Pois, goberno. lóxicamente, fiscalizar o goberno, que a responsabilidade que nos asignaron os veciños e as veciñas de Santiago o 24 de maio de 2015, e, por outra banda, sempre o decimos, pois, facendo de garantes das políticas públicas, entre outras cosas, con unha oposición moi propositiva que a que estamos a facer dende o primeiro día que tomou posesión a corporación. Por lo tanto, imos seguir efectivamente con ese traballo. É certo que María Tobar, a concelleira que renuncia, era a número 2, pero tamén así de cara aos cidadáns, quizáis sexa máis coñecido, por dicilo así, Gonzalo Muiños, porque ten máis presenza finalmente xunto con vostede. Que Non sei se iso tamén influe. É que Gonzalo, primeiro, unha persoa tremendamente traballadora, unha persoa, ademais, que coñece moi ben esta cidade, moi coñecido tamén, sobre todo en determinados ámbitos, por exemplo, do deporte, pero non exclusivamente no ámbito do deporte. É unha persoa moi intelixente, unha persoa, ademais, que, pois, en pouco tempo, pois, asumiu toda unha serie de cargas de traballo, toda unha serie de accións de avaliación, de fiscalización. É a persoa que ocupa tamén, neste caso, unha media de liberación, e, polo tanto, efectivamente, un elemento esencial, como tamén é importantísimo para nós o traballo que está a desenvolver Mila, non? Pero sí é certo, eu podería decir claramente pois que Gonzalo, e ninguén se vai sorprender, pois é a miña man dereita, eso é así de claro, sí. Así de claro, entón. Pois imos deixar xa este asunto que ten que ver co propio partido, imos falar de actualidade municipal. Eu quería facer referencia a ese pleno da semana pasada, o pleno ordinario do mes de abril, con esa chamada de atención, de alguna maneira, do PP, abandonando o pleno, cara a final da sesión, retirando as súas mocións. A súa protesta tiña que ver coa pouca importancia que o goberno lle dá ás decisións plenarias. É algo que dende a oposición, dende outros partidos da oposición, tamén levan defendido ou criticado, neste caso, nalgúnas ocasións. Por tanto, preguntolle eu a vostede que lle pareceu este acto en concreto e, sobre todo, o fondo da cuestión, esa crítica á importancia que Compostela Aberta lle dá ás decisións que se toman no pleno. Pois mira, díes moi ben, Silvia, é dicir, existen, eu penso que hai dúas partes, cas que nós non estamos de acordo, e outra que sí estamos de acordo co Partido Popular. E nós non estamos de acordo nin cas formas, nin co tempo no que fixo o Partido Popular, porque primeiro nos pensamos que nos temos unha responsabilidade, igual que eles, e a responsabilidade é representar os veciños e as veciñas no pleno. Polo tanto, que non se pode facer é darlle as costas ás institucións, porque darlle as costas á veciñanza. Polo tanto, por moito que non che guste o goberno, por moito que non che gusten as formas do goberno, por moito que non che guste o alcalde ou as formas do alcalde, iso non che pode levar, pois, de alguna maneira a facer deixación da túa responsabilidade e, polo tanto, representar en todo momento, e particularmente nun pleno, os veciños e as veciñas de Santiago de Compostela a quen nos debemos, que son os que nos pagan o soldo, en definitiva. Polo tanto, a verdade é que nós, por exemplo, lle dixemos ao alcalde que non estábamos de acordo que a interpretación que el facía dos acordos plenarios, pero que non íamos abandonar o pleno, nin íamos retirar as nosas mocións. Nós, por exemplo, nese pleno presentamos unha proposta para modificar a recentemente reformada Lei do Chan, non? Particularmente nun tema pois, que afectaba os núcleos rurais. Bueno, me pregunto se o Partido Popular non tiña nada que decir ao respecto. Si o Partido Popular non tiña a quen representar nesa cuestión, nese problema,
problema, e, polo tanto, fixar posición ao respecto. Ou, por exemplo, pois se presentaran outras mocións por parte dos outros grupos da oposición. Neste caso, o Partido Popular tiña presentado algunha emenda, alguna desas mocións, pois que non lle debía a veciñaza de Santiago, particularmente os seus votantes, defender as súas emendas e fixar posición nos diferentes temas. Por lo tanto, eu entendo que o abandono do pleno pois é criticable, non? Dende logo, nin o apoiamos, nin estamos de acordo. Creemos que tamén hai un problema de tempo. É dicir, precisamente este xoves, no pleno, se aprobaban definitivamente os orzamentos para 2016. Este sí que agora xa son os orzamentos de Compostela Aberta, ademais todo o mundo coñeceu o proceso, por tanto son os orzamentos de Compostela Aberta, non os orzamentos consensuados con ninguén da oposición. Eles impuxeron os seus orzamentos, o que aceptaron pois foi poquísimo, non das propostas que fixo a oposición, os uns e os outros, e polo tanto, ademais, pedíronnos públicamente, todo o mundo lembrará, que non desnaturalizáramos os seus orzamentos con achegas e con emendas. Por tanto, son os orzamentos de Compostela Aberta. Ben, a partir de agora sí que cando hai que pedirlle a Compostela Aberta, primeiro, o cumplimento do seu programa electoral, segundo, pois que cumpra que a xestión e que execute. Por lo tanto, a partir de agora sí que xa non hai excusas, pero eu entendo que o momento de ser moito máis exixente a partir de agora, que xa teñen o que eles sempre reclamaron os seus orzamentos. No que sí que estou de acordo co Partido Popular e no fondo da cuestión. Ti decías antes que parecía que Compostela Aberta pois non lle facía moito caso aos acordos plenarios. Pois teño que disentir contigo, Silvia. Compostela Aberta non lle fai caso aos acordos plenarios. Rotundamente. Rotundamente, a non ser que sexan os acordos plenarios de cuestións que eles levaron como goberno ao pleno. Pero cando son acordos que leva a oposición, que se votan e que saen por maioría absoluta, ben sexa co voto de Compostela Aberta ou sino voto de Compostela Aberta, pero hai acordos que se acadaron, por exemplo, cos votos conxuntos do Partido Socialista, do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego, pois Compostela Aberta decide que iso non lle vincula. Non lle vincula, curiosamente, un partido que fixo gala durante toda a campaña electoral de que ia converter o pleno no centro da vida política de Santiago de Compostela e que iba a empoderar o pleno. Claro, que se esqueceu foi de explicarlle a xente a letra pequena. Eu vou facer caso dos acordos plenarios e vou converter o pleno no centro da vida política de Santiago de Compostela sempre que a mí me apetezca, sempre que a mí me interese, sempre que as cousas vaixan ben comigo. Por lo tanto, iso, dende logo, é un clarísimo incumprimento do programa electoral, pero por outra banda hai que dicirlle que non lle dixo toda a verdade a cidadanía outro día no pleno, porque el sabe perfectamente que hai sentencias do Tribunal Supremo e sentencias de Tribunais Superiores de Xustiza de comunidades autónomas, como por exemplo Cantabria, que deixan moi claro que cando hai un acordo plenario e o alcalde ou o grupo de goberno participan do voto favorable, nese caso ese acto administrativo, porque cada vez que se aproba algo nun pleno se produce un acto administrativo, pois ese acto administrativo que ten o voto favorable do alcalde e do grupo de goberno non cabe falar nin de nulidade nin de anulabilidade dese acto administrativo. Polo tanto, é firme e, polo tanto, se ten que cumprir e, polo tanto, obriga ao goberno, como obrigou en toda unha serie de cousas que nos plantexamos para incorporar os orzamentos e que non quixeron facer. Bueno, estaban incumprindo a normativa. Claramente, hai que comenzar a decirlo. Ou, por exemplo, un dos temas que parece ser, por lo que dixo o Partido Popular, pois que explotou esa situación que, insisto, nos non estamos de acordo cas formas do Partido Popular, pero o tema da nave 5, é dicir, o que se quedou en pleno é que o goberno se comprometía e se obrigaba a chegar a un acordo, a chegar a un consenso sobre a nave 5, tanto ca cooperativa da praza, que xestiona a praza, como ca asociación de hostelería. O certo é que iso non se fixo, polo tanto, nós mesmo entendemos que hai un claro incumprimento dun acto administrativo que obrigaba o goberno e, polo tanto, alguén podería presentar, entendemos, un recurso contra os pregos da proposta que foi Compostela Aberta a nave 5 e tumbalos, porque verdadeiramente o que hai por debaixo é un incumprimento dun acto administrativo que era firme, regrado e que, polo tanto, tiñan que cumplirlo. Polo tanto, insisto, non estamos de acordo cas formas ni co tempo do Partido Popular, pero sí que estamos de acordo co fondo do Partido Popular neste caso. Neste sentido, o alcalde afirmaba, defendíase de alguma maneira, dicindo que dende o pleno non se pode gobernar, que non é un instrumento
para gobernar, senón que hai outras ferramentas ou outros espazos como son a Xunta de Goberno para facer esa función. A vostede parece llevou ese razoamento? Bueno, ele coñece perfectamente as sentenzas que eu lle estou dicindo, polo tanto, o que ten que facer é recoñecelo. Insisto, non son as formas, é dicir, existen moitas outras posibilidades de facer isto, non como fixo o Partido Popular, que abandonar as súas responsabilidades no pleno. Pois, ti podes presentar recursos, ti podes presentar denuncias, ti podes reprobar o alcalde, é dicir, ti podes facer unha serie de cousas, pero ti podes facer unha moción de censura, ti podes facer moitas cousas para poñer iso de relieve, pero que non podes facer en ningún caso é abandonar o pleno. E con respecto, insisto, que di o alcalde sabe perfectamente que sí, que por lei, ademais, insisto, hai sentenzas do Tribunal Supremo, que aqueles acordos plenarios nos que el mesmo participou son de obrigado cumprimento para el. Por certo, se ele entende que onde se ten que gobernar é noutra parte, por que lle dixo a todos os composteláns e compostelás que o centro da vida política ia ser o pleno e que ia empoderar o pleno? Que está a decir? Que non lle dixo a verdade aos composteláns? A está a decir agora? Iso tamén o ten que aclarar, non? É verdade que no Pleno se aproban moitas propostas. Durante estes últimos meses tamén levan denunciado moitas veces dende a oposición que a maioría desas propostas, desas iniciativas, parten dos grupos da oposición, de PSOE, PP e BNG, non tanto de Compostela Aberta. O que se preguntará moita xente, todas esas propostas que se aproban, que viabilidade teñen? Polo que dicimos de que ás veces non se acaban cumprindo, porque son moitas as cousas que finalmente van adiante, non sei eu que viabilidade poden ter, se hai un tempo que se lles pode dar. Tamén onte falábamos con Rubén Cela que moitas delas se podían ter reflexado nos orzamentos, precisamente. Non sei vostede como ve a situación. Bueno, o que hai que decir ao respecto é que, efectivamente, se eu non lembro mal agora, pareceme que no conxunto dos 10 meses que levamos, non, de Goberno de Compostela Aberta, as propostas da oposición pareceme que son 3-1, se non lembro mal, comparativamente cas do Goberno, cas de Compostela Aberta. Por tanto, esos son números, esa é a realidade, non? Que o que hai que facer? Pois, insisto, cada vez que se aproba por maioría unha moción ou unha proposición, pois do que estamos a falar é de un acto administrativo firme. E particularmente se además o propio Goberno pois participou da votación favorable a esa proposta, non? Que o que hai que facer? Pois obviamente cumprir. Depende do tipo de proposicións. Nós temos levado adiante proposicións, teñen sido votadas por maioría absoluta no pleno, nas que establecíamos o que se solicitaba, o obxectivo e ademais o orzamento. Doutras non poñemos orzamento, porque nós o que facemos é claramente ser propositivos e positivos, e non lle queremos pedir a ninguén imposibles. Entón, algunhas das nosas propostas levan unha cuantía, porque entendemos que eso se ten que incorporar aos orzamentos e se ten que liberar adiante. Outras propostas o que facemos é non cuantificalas precisamente para non forzar no tempo e no orzamento o propio Goberno, de maneira que efectivamente o Goberno poda cumprir ese acto administrativo firme, ese acordo, pero que non se vexa obrigado nun curto espazo de tempo. É dicir, há cousas que lle podo solicitar ao Goberno e que eu entendo que probablemente non sexan dun só exercicio orzamentario. Por lo tanto, non lle poño a cuantía precisamente para non obrigar máis alá do que eu entendo que é lóxico obrigar a un goberno. Pero sí que o tenen que levar adiante, probablemente nos 4 anos, pero van ter que facer. Por lo tanto, nós non somos para nada facer propostas para poñer paus na roda no goberno, por eso non nos fixemos nunca. Algunas, concretamente, sí que poñemos a cuantía para que se incorpore no orzamento, outra cousa é que eles non cumpran, e outras, nin tan sequera poñemos no orzamento, porque entendemos que ese é unha solución que ten que vir fruto dun programa de orzamentos plurianuales. Por lo tanto, entendemos e respetamos ese sentido de acción de goberno, aínda que nós tamén, a parte da fiscalización, tamén decimos que a nosa responsabilidade é pois garantir as políticas públicas, polo tanto ser propositivos e polo tanto marcarlle follas de ruta a este goberno. Pois imos deixar xa o pleno, mencionaba vostede hai un anaco esa nave 5, unha nave 5 para que o goberno de Compostela Aberta presentou un proxecto co que non están nada de acordo no PSOE. O proxecto, recordamos, sería encher eses postos que conforman o recinto da nave 5 da Praza de Abastos con tendas que vendan produtos para levar, produtos elaborados
a súa vez con produtos da propia praza, do mercado. Por que están tan seguros dende o Grupo Socialista que non é unha boa solución? Pois mire, para nós existen solucións mellores, vale? Existen solucións mellores, ademais algunhas que no seu momento se puxeron en riba da mesa por parte da Asociación de Hostelería. Nós o que entendemos é que hai que aproveitar a nave 5 para pôr en valor precisamente a propia praza, os praceiros e os produtos de proximidade de tempada que se venden na Praza de Abastos. Ese é o obxectivo. Por lo tanto, nós non estamos de acordo cun mercado gastronómico, como pode ser, por exemplo, de San Miguel en Madrid, nin estamos de acordo cun mercado con restaurante, como pode ser a Boquería en Barcelona. Nós o que queremos é unha gastronomía de mercado. Precisamente en verbas ademais da propia Asociación de Hostelería. Gastronomía de mercado para poñer en valor todo o que representa a praza mesma. Iso ten unha posibilidade e unha opción que podería ser xestionada pola propia Asociación de Hostelería ou ben por outras institucións que existen na cidade e que poderían mesmo poñer en valor as propias institucións, pero sempre dándolle ese valor engadido á praza, aos praceiros e aos seus produtos. Non? Claro, cando despois de 10 meses a solución que presenta Compostela Aberta é unha solución que se trata, efectivamente, de sacar a concurso os postos e que os postos van poder vender produtos elaborados e semi-elaborados do mar. Alguén vai terme que decir como faz un produto semi-elaborado, non o sei, dunha merluza, non sei, cocida a medias, non o sei. O mesmo, produtos elaborados e semi-elaborados da carne. Alguén vai ter que decir como imos verdadeiramente saber que os produtos elaborados e semi-elaborados foron compradas a materia prima na praza, porque non sei se van poñer un policía a cada un deles para poder identificalo, pero despois aparece, por exemplo, un bar de zumes. Bueno, hombre, a mí non me parece que sexa precisamente moi orixinal o tema dun bar de zume, como se non houbera bares de zumes ou bares que sirven zumes en todo Santiago, ou un bar no que ti podes sacar para consumir fora un café. Bueno, iso é orixinalísimo, é a primeira vez que escoito que podes coller, comprar un café e poder tomalo pola rúa, é a primeira vez. Bueno, polo amor de Deus. Ou, por exemplo, facer unha tenda de doces. Bueno, unha tenda de doces como se non houbera pastelerías en todo Santiago, non? Ou como se, eso que quere decir, que lle van comprar tamén o sucre ali na praza. En fin, mire, a verdade é que 10 meses para facer esa proposta, para dicirlle a xente que teñe que consumilo fora da praza, supoño que nas escaleiras, non? Que ali quedan precisamente aquí ao correo gallego. Pois a verdade, e despois, cando iso van ser de entrada por 15 anos, prorrogables cada 15 anos ata un máximo de 50 anos. É dicir, esta solución que dan eles da nave 5, que para nada dá unha solución ao proxecto que requería esta praza, pois resulta que pode durar facilmente medio século. Bueno, a min, se non fora porque realmente é un tema tan serio como é a nosa praza, bueno, parecería casi un chiste de Compostela Aberta. No vaise noso tempo, eu quería rematar preguntándolle pola mancomunidade. Esta mañá había unha xuntanza no Pazo de Raxoi entre o alcalde de Santiago, os distintos alcaldes dos municipios que participan desta mancomunidade. Por poñer un exemplo, Agustín Hernández esta mañá na rolda de prensa xa criticaba este liderado de agora de Martiño Noriega da mancomunidade, tendo en conta que cando era alcalde de Teo non estaba moi de acordo, de feito estaba totalmente en desacordo da mancomunidade. Que lle parece a vostede que se faga agora esta mancomunidade, que Martiño Noriega este á fronte deste grupo? Que expectativas ten do seu funcionamento? Como todo o mundo sabe, o Partido Socialista en Compostela sempre estivemos a favor da mancomunidade, nos a creamos, nos a defendimos, nos a fixemos laborar. Por lo tanto, sempre estivemos a favor da mancomunidade. Home, o que sí que lle damos é a benvida ao alcalde de Santiago, que mentre en 2012 pedía a disolución da mancomunidade, cando ele era alcalde de Teo, agora decida revitalizar a mancomunidade. Benvido. E agora, xa non di aquelo de que a mancomunidade somente servía para facer viaxes a América Latina, o que primeiro non era certo, porque resolveu moitos problemas de distribución da auga entre uns concellos e outros, e ademais acadou, por exemplo, fondos comunitarios para desenvolver obradoiros de emprego, por lo tanto, xerar emprego,
Por certo, falando diso, el que tanto criticaba o tema dos viaxes a América Latina, eu entendo que un alcalde, unha das cousas que ten que facer é pois representar a nosa cidade en todos os foros do mundo, pero el que tanto criticaba os viaxes a América Latina, a primeira oportunidade que ten de viaxar a Argentina, a la que vai el. Non o critico, critico que el o criticara previamente, e que agora actúe así. Pois dito isto, o outro que a mí me sorprende, primeiro tamén a crítica de Agustín Hernández, porque el permitiu que a mancomunidade esmorecera. Eso tamén hai que decir o Partido Popular. Eles permitiron que a Mancomunidade de Santiago esmorecera. A parte diso, home, que neste caso Compostela Aberta está ben, non? Que sexa agora un converso da Mancomunidade, pero que convoque o pleno da Mancomunidade sin saber exactamente o que van facer. Porque eu penso que o primeiro que hai que facer é ter uns encontros previos, unhas comisións previas, non oficiais, sino unhas comisións previas para ver exactamente en que se vai a desenvolver, porque eu entendo que o primeiro que hai que poñer en riba da mesa son propostas serias e factibles, por exemplo, sobre bombeiros, por exemplo, sobre emerxencias, sobre medio ambiente, que vai pasar ca depuradora, non sabemos que vai pasar ca Gar, que vai pasar ca depuradora, que vai pasar ca recuperación do río Sar, e como iso vai afectar os concellos limítrofes. Claro, plantexarlle solucións parciais que perfectamente poden resolver os diferentes concellos con convenios bilaterais entre un e outro, pois a verdade é que iso non vai resolver. O que hai que facer é pensar o que ti queres da mancomunidade, e cando ti o tes claro, tes que chegar a un consenso, esa palabra que tanto lle custa a Compostela Aberta asumir e interiorizar, pois chegar a un consenso sobre os grandes temas, entre eles, insisto, bombeiros, emerxencias, medio ambiente, obradoiros de emprego, xeración de emprego, e, polo tanto, iso que hai que poñer en riba da mesa, convocar en tono pleno, xa con un orde do día para tratar temas para levar adiante. O que non se pode facer é simplemente buscar a foto de que vou crear a mancomunidade ou vou revitalizar novamente a mancomunidade e a partir de que xa teño a foto, bueno, imos ver que facemos con iso. Bueno, as cousas hai que facelas completamente ao revés. Pois iremos vendo que pasos adiante vai dando esa mancomunidade ao longo do tempo. Seguro que temos moitas ocasións de falar deste asunto. Rematamos aquí, Paco, moitísimas grazas por estar connosco, como sempre. Pois moitas grazas a vos, tamén como sempre, un placer. E mañá volvemos con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.